Na aldea de Seadur, no concello de Larouco, os seus 67 veciños forman parte dunha historia na que o viño o rodea todo, como na meirande parte de Valdeorras. Pero o que os fai diferentes son as súas covas naturais, escavadas na rocha, que durante xeracións serviron para conservar o viño, protexelo da calor do verán e como lugar de reunión de familias e veciñanza. Cada cova é diferente, pero todas comparten a mesma singularidade, a temperatura e humidade constantes. Hai moitas bodegas e covas. Sobre haber sobre 75 ou por aí. Resulta difícil saber cando comezaron a construirse as covas, pero as lembranzas acadan varias xeracións. Eu recordo como meu pai dicía que o bisabuelo e o abuelo, sempre o recordo, virei aquí, viña sempre polo viño e depois axuntábanse varios e iban dunha bodega a outra, porque todos viñan polo viño e reuníanse, falaban entre eles e tal. Antes de que comezara a ruta das covas, moitas estaban deterioradas e utilizábanse como almacén ou para gardar a leña, pero foi hai xa 2 décadas cando os veciños decidiron arranxalas e abrilas ao público unha vez ao ano, na Semana Santa. Nos inicios acodían de alrededor de 400 persoas. Este ano venderon xa 1.800 entradas para a xente chegada de cada recuncho de Galicia. Primeiro empezamos, dixemos, vamos a intentar facelo, non sei se foran 300 ou 400 personas, nada máis. E logo despois foron aumentando, a xente tamén foi preparándoa, entón foise correndo a voz e agora sí, a xente anímase, pero bastante. Con 20 anos de experiencia ás súas costas, a ruta permite a centos de persoas coñecer as adegas e degustar o viño nas súas covas, un lugar que din sempre serviu e serve para algo máis que gardar o viño. Esta era a vida da xente, aquí vivían do viño e facían o viño, entonces vivían deso. Pasa que despois eso foi perdéndose, e agora hai bodegas, pero bodegas xa, bodegueiros, solamente poucos dedicados a eso. De todas formas, aquí, por las semanas, si estamos en la bodega, viene gente, se le invita un vino y se le enseña todo, o sea que es igual. Sea fiestas o no sea fiestas, pues los invitamos y ningún problema, vamos. Co tempo, algunha desas covas deu un paso máis alá, como esta da Xabreira, que se converteu nun restaurante sen perder a súa esencia. Acorde cos tempos, fixeron ademais unha aposta decidida polo enoturismo na comarca de Valdeorras. Es un sitio especial, la gente se queda muy sorprendida cuando entra. Además es una cosa que tiene un atractivo para el público, digamos, no es común verlo por aquí en ninguna parte. Dende aquí promoven visitas ás viñas, roteiros naturais e mesmo elaboran, ademais do viño, o seu propio vermú. Nosotros en concreto estamos apoyando mucho el tema de enoturismo. Es una idea prácticamente con la que nace este proyecto y aparte de ser un restaurante, de la peculiaridad de la cova y de todo lo demás, se promueve el tema de todas las visitas a la zona, viñas, viñedos, paseos a nivel de rutas naturales y demás, con guía, con un vermú propio de la zona, elaborado por nosotros mismos, por ejemplo. Valdeorras al final es vino y creo que es muy positivo para todo el mundo que cada vez vaya creciendo más, se dé a conocer y podamos enseñárselo a todo el mundo que viene de fuera. A recente declaración de ben de interese cultural das covas e adegas de Seadur outórgalle agora a protección necesaria para conservar e protexer este conxunto único, todo un referente na comarca. 81 adegas e covas concentradas nunha rúa de apenas 1 kilómetro levaron a zona de Seadur e de Larouco moito máis lonxe do que imaginaban. Un recordo perimetrado nas lembranzas dos veciños durante xeracións, que forma parte xa do patrimonio cultural de Galicia.